que cuestiona os dereitos das mulleres. O segundo é que desmantela a estrutura administrativa que servía de soporte precisamente para as políticas en prol de igualdade. E terceiro, operan os recortes nos servicios públicos que teñen un efecto pois moi directo no deterioro da calidade de vida da poboación en xeral e especificamente na das mulleres, porque incide no obxectivo da equidade de xénero. Podemos decir que o que fai o Partido Popular en canto tempo o poder é sustituir as políticas de igualdade pois por un obxectivo que é reforzar o rol tradicional das mulleres, non especialmente a través da maternidade como o noso único destino. Realmente o que fai é desenvolver o manual da desaparecida sección femenina da ditadura franquista e a través dela empezar a legislar. Temos exemplos como pode ser a aprobación da iniciativa legislativa popular da Red Made, que estaba promovida polo Foro da Familia, un grupo ultracatólico e conservador. Temos a aprobación da Lei de Familia, ampliamente contestada polo movimento feminista galego e incluso polo Consello Económico e Social. A desaparición do servizo de igualdade, que non podemos esquecer que o obxectivo fundamental deste servizo era precisamente que as políticas de igualdade non quedaran reducidas a un departamento estanco de cousas de mulleres, senón que se aplicase realmente unha transversalidade a todos os ámbitos. Xa, que podemos falar da conxelación da Lei de Violencia de Xénero, de fomento na igualdade, as políticas de recortes en materia sexual e reproductiva. Mas neste 8 de marzo o